Ola, boa tarde. O meu nome é María, son profesora de Lingua Galega e Literatura. Eu realmente quería respostar á pregunta se os CELGAs, o Certificado de Lingua Galega, realmente cumpre a función que se lle deu no seu día, non? Que foi, estaban pensados para capacitar lingüísticamente a poboación. Entón, supostamente, estaban pensados para adquirir as capacidades de saber facer, de saber ser e comportarse lingua galega. Entón, partindo dende ese punto de vista, pois cuestionamos ou cuestiono unha serie de puntos sobre estes certificados de lingua galega. Eu, por exemplo, comezaría comentando a escaseza de formación que temos hoxe en día no sistema CELGA, de certificados de lingua galega. Quero dicir con iso que, por exemplo, o número de cursos convocados hoxe en día son escasos. É dicir, realmente os cursos que se convocan comparado coa formación que tiñamos antes, por exemplo, de iniciación e perfeccionamento, o número de cursos convocado é moi escaso. Por exemplo, se vemos as convocatorias, se comparamos xa as convocatorias dende o ano 2020 ao ano, por exemplo, 2011, vemos que, por exemplo, no ano 2011 convocáronse 140 cursos presenciais, mentres que no ano 2020 convocáronse 11 cursos presenciais. Refírome precisamente aos cursos presenciais porque é iso no que me vou fundamentar máis, non? Entón, como vemos, os cursos convocados agora mesmo son infinitamente inferiores que cando comezou o sistema. Ben, e non só iso implica que sexa moito máis difícil acceder á formación. E a iso temos que engadir as localizacións nas que se imparten ou nas que se desenvolven os cursos CELGA. Porque hoxe en día os cursos CELGA só se convocan ou ben nas vilas grandes ou ben nas capitais de provincia. É dicir que non toda a poboación ten acceso a ese tipo de convocatorias, porque non todo o mundo se pode desplazar a unha vila ou se pode desplazar a unha capital de provincia. Estou pensando, por exemplo, no caso das asociacións. As asociacións que habitualmente hai en case todos os concellos hai asociacións, pois hoxe por hoxe non teñen acceso a esa formación, é dicir, non se pode convocar cursos nas asociacións. Entón, pois aí sí que era unha fonte na que a maioría da poboación podía acceder facilmente porque podía achegarse aos seus concellos ou ás parroquias próximas para acceder a esa formación. E agora non o pode facer porque non todo o mundo se pode desplazar ás vilas e ás cidades. Entón, polo tanto, xa hai o número de cursos convocados e engadímoslle a localización, pois xa é un impedimento para poder acceder aos cursos CELGA. A parte diso, eu tamén considero que a accesibilidade deses cursos tampouco non é a mellor. É dicir, que a poboación descoñece cando sai a convocatoria, non teñen información real de cando se convocan nin como poden acceder a ela. Pensamos que a maioría da poboación que accede a estes cursos é poboación maior. Entón, xente que non cursou galego, non, nos seus estudos, a maioría deles. Entón non teñen acceso á información e tampouco teñen onde atopala. E digo isto porque como profesora CELGA que son moitas as chamadas e as consultas de mensaxes que me piden que lles diga cando saen os cursos, onde saen, onde poden acceder á información e todas as cuestións. Entón, ao mellor aí tamén falla un pouco a publicidade que se lles dá, non? Que non é fácil para a poboación enterarse destas convocatorias. E despois, a modalidade de cursos que agora mesmo se está facendo, a maioría deles son cursos online. Por exemplo, neste ano, no ano 2020, temos 24 cursos online. Ben, pois a formación online realmente, que está pensado, como xa dixemos, para xente que ten máis idade, pois ten unha serie de requirimentos que non sempre se cumpren.
Por exemplo, temos que ter, hai requerimentos tecnolóxicos, é dicir, que toda esa poboación ten que ter unha boa conexión, ten que ter boas ferramentas para acceder a eses cursos, e non sempre se dá. De feito, vímolo agora coa pandemia e con os confinamento, os que nos dedicamos ao ensino sabemos que non sempre se cumpre iso, non sempre temos unha boa conexión, non sempre podemos acceder á formación online, e non todo o mundo ten as ferramentas idóneas para iso, non? Para esa formación. E despois, a parte diso, non só que teña os requerimentos tecnolóxicos necesarios, senón que ademais ten que ter unha formación digital, e non sempre é así, non sempre se saben manexar as ferramentas para acceder a este tipo de formación. Iso, evidentemente, é fundamental para poder acceder a ela. E despois tamén hai outros moitos puntos que podríamos ter en conta da formación online, como pode ser, por exemplo, a presencia do profesorado. Sabemos perfectamente que se trata dunha formación impersoal, que ten unha interacción social moi limitada, evidentemente, na maioría dos casos carece de compromiso e de motivación, e iso, evidentemente, fai que os cursos que perdan usuario, o sea, que perdan alumnado, porque non teñen motivación. E, ademais, non practican interaccións reais é dicir, é totalmente sen contexto. Entón, realmente, o curso nese sentido non te prepara para afrontar situacións comunicativas reais, é dicir, que nas que tens que escoitar, entender e responder, non? Non te prepara para iso que realmente era o fin deste tipo de cursos, prepararte para vivir e para comportarte e para ser en lingua galega. E realmente coa formación online non te prepara precisamente para interactuar. Entón, perdese aí un pouco o fin dos cursos. E despois, como ben sabemos, a formación online ten certa rixidez, non? Entón é un sistema que realmente consiste na repetición de exercicios, na repetición de contidos, pero ao mellor deixa máis de lado a fonética ou a comprensión de textos, que realmente é interesante no caso da aprendizaxe das linguas. Ben, iso en canto á formación online. Entón, vemos que todo iso fai que os cursos online que desmotiven o alumnado, porque realmente non te prepara para despois tamén afrontar unha proba que tes que é unha proba oral. Entón, con isto, o alumnado non se sente capacitado para despois poder superar esa proba. Iso en canto á modalidade dos cursos. Despois, por exemplo, a temporalización. A temporalización é o mesmo, é dicir, son cursos que son moi escasos. Realmente é unha formación para capacitarte lingüísticamente que dura pois 1 mes e medio. Entón, é claramente escasa. É dicir, que unha vez que accedes, unha vez que tes acceso á formación, que é difícil, xa dixemos, polo pouco número de cursos convocados e tamén pola localización, pois unha vez que accedes á formación, tes moi pouco tempo para a aprendizaxe dunha lingua, mes e medio para poder aprender. Entón, para aprender a vivir nesa lingua. Entón, como vemos, non é suficiente esa temporalización. E despois, unha vez que xa accedes e chegas a un curso de certificación en lingua galega, un curso CELGA, ves que a heteroxeneidade do alumnado supón tamén un atranco para esta formación. E refírome xa á formación presencial. É dicir, que o alumnado que se matricula, hai alumnado que se matricula nun CELGA 4 e que ten problemas de alfabetización. E ao mellor en moitos casos é simplemente porque pediu información, pois non sei onde, seguramente cando se matricula, pediu información e nalgúnas ocasións se lle dixo que se falaba en galego que se podía matricular no CELGA 4. E iso realmente non é así. É dicir, que a información que reciben tampouco é de todo a verdadeira, é dicir, non é real a información que reciben. É dicir, que un alumno que ten problemas de alfabetización non se pode matricular no CELGA 4 porque saiba falar en galego. É dicir, necesitan unha información real do que é un CELGA e creo que neste momento non se lles está dando. Entón, ao mellor debería existir unha proba de nivel onde se decida en que curso te debes matricular, porque así o alumnado realmente non sabe se ten que matricular nun CELGA 3, nun CELGA 2, nun CELGA 4. Na maioría dos casos o que se fai é matricularse nun CELGA 4 e se fracasamos aí,
pasamos a un Celga 3, e se fracasamos aí pasamos a un Celga 2, cando realmente o sistema está feito para ser justamente ao revés, non? Entón, por iso digo que a información aí tampouco non é a xusta. E aparte diso, aparte de ter moita heteroxeneidade nas aulas, iso dificulta evidentemente a aprendizaxe e tamén fai que moito alumnado abandone, é dicir, que vai a un Celga 4 pero que despois abandone ese curso, co cal tampouco cumpriría aí a súa función. Todo isto unido, todo o que acabo de comentar agora fai que haxa moitos atrancos e que inflúa moito na integración social. Quero dicir con iso que cando é un sistema que está pensado para integrar socialmente, realmente ao mellor o que fai é xusto o contrario, porque temos que pensar na xente que ven de fora, nos estranxeiros, ou ven na xente máis feble, que ten máis problemas económicos ou máis problemas para acceder a esta formación. Isto supón que se ti vas facer un Celga que xa non tes fácil poder acceder a ele porque son moi poucas as prazas e tamén porque a localización ao mellor non te podes desplazar, pois unha vez que ti vas ou que se coarta a liberdade de poderte matricular nun curso, non podes acceder a un traballo. É dicir, hai traballos nos que ti non podes acceder se non tes, por exemplo, un certificado Celga. Entón, iso fai que se incrementan os seus problemas, evidentemente, á hora de entregarse na nosa comunidade ou de aprender o noso idioma, por exemplo. Estou pensando, por exemplo, nos axentes forestais. Cando se implantou o sistema Celga, os axentes forestais, moitos deles non tiñan este certificado e tiveron que matricularse e acceder a esta formación. Ben, a maioría deles eran xente moi maior, incluso con problemas de alfabetización, e foron moitos os que suspenderon. Iso fixo que moita da xente maior que traballaba como nas brigadas de incendios, por exemplo, quedase sin traballo. Iso mesmo pasa, por exemplo, estou pensando para matricularte, para acceder, por exemplo, a unha listaxe de limpeza, as listas de contratación de limpeza. Pois hai moita xente que tampouco pode acceder a esa praza porque non ten o curso Celga. Estou pensando, por exemplo, no caso das mulleres, que son a maioría neste caso. Por exemplo, aí entraría tamén a conciliación, que sería outro problema tamén, para facer a formación online e ao mesmo tempo quedas sen traballo, porque se non pode acceder ao Celga, non se pode matricular ou apuntar nesas listaxes, non? Entón, eu penso que no canto de facer que ti te integres na comunidade, o que fai é xusto o contrario, non que non te integres porque non tes acceso á formación, non podes acceder a ela e tampouco a vas superar. Entón, iso que provoca tamén, eu penso que provoca que, aparte do atraco que supón para o seu desenvolvemento económico e social, evidentemente, tamén quizáis leva consigo unha percepción negativa do idioma. É dicir, que no canto de vela como unha riqueza cultural, o idioma convértese nun atranco para o desenvolvemento meu, tanto social como económico. Entón, nese sentido, tampouco cumpriría a función que dixemos ao comezo cando se impuxo o sistema, non? Que vas saber vivir e vas saber facer e saber comportarte na lingua. Entón, máis ben é un atranco para o teu desenvolvemento, tal e como o vemos agora mesmo. Entón, por exemplo, que se podería facer? Pois, evidentemente, ter un número maior de cursos para que todo o mundo pudese acceder a eles, que sexan en varias vilas ou en varios concellos e tamén nas asociacións, nos concellos pequenos para que non teñan que desplazarse, evidentemente, e aproveitar os recursos que ten a administración. É dicir, que aproveitando os recursos que temos, quizáis se poidan convocar máis cursos e quizáis a xente poida acceder máis a este tipo de formación e así intentar mellorar o sistema e que realmente cumpra a súa función, que é desenvolverte na lingua propia de Galicia. E con isto dou por rematada a miña intervención. Moitas grazas. Bo día. Dende o CIN solicitamos información sobre os cursos do Celga 4. Hai previstas datas para a súa realización? Moitas grazas. Hola, Mónica. Estes cursos dependen directamente da Xunta de Galicia. Aínda que pareza extraño, nós non temos ningunha información a maiores da que ten calquera outra persoa. Envío vos a ligazón da páxina da Xunta.
Polo que eu vin, de momento, o único que se publicou son os cursos Celga das escolas oficiais de idiomas, pero para este cuadrimestre xa está pechada a matrícula. Entre o 5 e o 15 de xaneiro abrirase para os cursos do segundo cuadrimestre. A parte destes cursos, habitualmente, a Xunta saca outra convocatoria lá polo mes de xaneiro ou febreiro, pero este ano non che sei. Se precisas máis info, xa me dis. Saúdos. Boa tarde. Antes de seguir, quería agradecerlle ao Consello da Cultura que continuara con estes encontros a pesar dos tempos do cólera que estamos vivindo e que, unha vez máis, nos dese voz aos servizos de normalización lingüística municipais. O que vos acabo de ler é un correo do Centro de Información á Muller de Ames do mércores pasado solicitando información sobre os cursos Celga. Consultas deste tipo recibímolas de seguido, especialmente cando abren procesos selectivos na administración ou convocatorias de cursos. E a resposta ven sendo sempre a mesma. Non sabemos, pregunta a Xunta, está dependentes do DOG ou da página da Secretaría. Sí, sobre todo nos primeiros meses do ano, ou aí contra finais do verán. Sí, é certo, en Ames hai moitos anos que non nos hai. Pois non sei. Resumindo, non sabemos, é que non sabemos que dicir. O noso único papel é difundir entre a cidadanía as convocatorias formativas ou de probas cando remos publicadas no DOG. Escoitar as queixas. Os servizos de normalización locais somos un punto de referencia para a cidadanía en cuestións relacionadas coa lingua, pero para o sistema Celga non existimos. A oferta formativa cada ano é máis escasa e a frustración que senten as persoas que teñen interés en formarse e non poden, que teñen que acreditar competencias lingüísticas e non dan atopado xeito, acábase convertendo en rexeitamento cara á lingua. Así, nestas circunstancias, o sistema Celga, que podía ser un importante aliado, que tiña que ser un importante aliado, está sendo case unha pexa no proceso de normalización da lingua. Ben, indo ao conto desta sesión. O sistema Celga actual terá aproveitadura para a cohesión social e para o acollemento das persoas que veñen de realidades lingüísticas diferentes? Eu diría que non, que así non. A finalidade destes cursos non é o acollemento. O seu obxectivo principal é preparar o alumnado para obter un determinado certificado. Certificado que moitas das persoas que veñen de fora non van poder conseguir, cando menos nos 3 primeiros anos de estadía en Galicia, dado que é posible que estean nunha situación temporalmente irregular, sen permiso de residencia e, polo tanto, é posible que non poidan participar nin nas probas nin nos cursos. Unha das exixencias para obter ese permiso é demostrar arraigo, que ven sendo integración na comunidade. A asistencia aos cursos Celga podería ter por aí unha autoridade práctica para esa demostración, pero nin iso, dado que non se certifica asistencia, é dicir, non se emite ningún documento que acredite que tal persoa asistiu a un curso de formación. O nivel máis básico dos cursos Celga, polo que supostamente tería que comezar quen pretenda achegarse ao galego sería o Celga 1. Como dixemos, é un curso preparatorio para a obtención do certificado de lingua galega de nivel 1, nivel que literalmente se describe así. A persoa que supere o Celga 1 posuirá un dominio da lingua xeral que lle permita satisfacer as necesidades máis primarias da comunicación. Será capaz de comprender frases e expresións de uso frecuente relacionadas con áreas que lle son especialmente relevantes, saberá relatar, describir, expoñer e demandar, en termos sinxelos, aspectos relacionados coa súa experiencia persoal. Saberá comunicarse para levar a cabo tarefas cotiás que non requiran máis que intercambios simples e directos, con información sobre cuestións que lle son coñecidas ou habituais en situacións de comunicación previsibles. É dicir, amosará unhas capacidades comunicativas elementais, pero suficientes para desenvolverse en contextos próximos e familiares. Satisfacer as necesidades máis primarias da comunicación, comprender frases e expresións de uso frecuente, comunicarse para levar a cabo tarefas cotiás. Credes que as persoas que veñen de fora precisan facer un curso Celga para isto? Eu creo que non. Esas destrezas, por pura supervivencia, adquírense na primeira semana. Ademais, é que non se precisa o galego para iso. Poden facelo na súa lingua de orixe, poden facelo con xestos, poden facelo en castelán, ou poden facelo cun traductor do Google. O galego precisano para algo moito máis importante, para integrarse, para sentirse a gusto, para botar raíces, para considerarse tamén
parte deste cacho do mundo. E para iso, os actuais cursos Celga non serven. En 2019, deixamos de lado este tan extraño 2020, convocáronse en toda Galicia 3 cursos de nivel Celga 1 en liña. O acollemento e a cohesión social en liña a priori parecen complicados. Nestes cursos admitíronse 150 persoas, 50 por curso, e quedaron en lista de agarda outras 15. Un dos cursos houbo que adialo, por certo, por falta de profesorado. E para inscribirse neses cursos é preciso DNI ou NIE e certificado de empadroamento. Uns meses despois, no mes de xuño, realizáronse as probas do Celga 1. Presentáronse 57 persoas e os resultados foron 44 aptas e 13 non aptas. Que raro, non? Das 150 persoas admitidas, só se presentaron as probas 57. Pois non, non é tan raro. As situacións persoais, e máis nun proceso de adaptación, poden mudar dunha hora para outra por cuestións laborais, de conciliación, por cuestións anímicas. E un curso en liña precisa duns requerimentos técnicos e duns coñecementos previos que pode ser complicado telos ou mantelos. Por outra banda, un curso en liña precisa tamén un certo hábito e de constancia individual e, ás veces, se a motivación non é moi alta, a utilidade non está moi clara e o día a día está cheo de obstáculos que compre ir esquivando, esa constancia é difícil de manter. Non sei, a verdade é que non teño os datos, pero darme que unha inmensa maioría do alumnado non puido completar o curso no que se matriculou. Así que, se cadra, este tipo de cursos non son a opción máis acaída para o acollemento e a cohesión social. Vou, así resumindo, vou enumerar unha máis ou menos media dúcia dos peros principais que eu lle vexo ao Celga 1. Primeiro, os requisitos legais de acceso imposibilitan a participación dun amplo número de persoas que están en situación temporalmente irregular. 2. A información sobre a convocatoria non é facilmente accesible, publícase nun DOGA, e non teñen tampouco a difusión axeitada. A oferta formativa é moi escasa, 3 cursos en todo o ano, en toda Galicia, e de moi pouca utilidade práctica para as persoas procedentes de outros espazos. Realmente, no caso de obteren ese certificado, ese Celga 1, para que lles serve? Outro eiva que eu lles vexo é o formato. A teleformación, que foi no formato no que se fixeron as últimas convocatorias, non é axeitada para favorecer a participación dese colectivo e tampouco favorecen nada a cohesión e o acollemento social. Outro que comentábamos tamén antes é que neses cursos non se acredita asistencia, polo tanto non poden computar nin como horas de formación, nin lles serve tampouco para demorar o arraigo, a integración. E por último, non están pensados para acoller a ninguén, senón para obter un certificado de competencia lingüística con escasa ou ningunha utilidade administrativa ou laboral. Entón, se este sistema Celga, que por si só eu non lle vexo aproveitadura, teremos outros vimbios para favorecer a cohesión social e o acollemento das persoas procedentes de outras realidades a través de accións formativas? Pois temos, claro que os temos. Temos un marco. Temos un marco aprobado por unanimidade no Parlamento de Galicia, un Parlamento presidido aquela altura, mirade se choveu, por Manuel Fraga, foi alá polo ano 2004, cando se aprobou o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, que quen non pinte canas, que non teña xa pelos brancos na cabeza, seguro que xa non lembra que tiñamos un plan, pero tiñámolo, e segue vixente, aínda que a verdade está dado ao esquecemento. Pois ben, nese plan faise unha diagnose da situación da lingua naquela altura, determínanse sectores e áreas estratéxicas e fíxanse obxectivos e medidas. Entre os obxectivos da área de inmigración establecíanse incorporar a poboación inmigrante á lingua propia de Galicia, garantíndolle para este fin unha oferta formativa accesible, atractiva, gratuita e de calidade. Entre as medidas propostas nese plan aparecen ofrecer cursos gratuitos e elementais en galego de formación básica, realizar cursos de lingua galega para que poidan comunicarse e integrarse na sociedade de acollida. Fala tamén dunha campaña para motivar a aprender galego
é da creación dun documento que acredite o coñecemento e que puntúe a hora de acceder ao mercado laboral. E dentro dese marco que establece o Plan de Normalización da Lingua Galega, temos unha actividade da que xa se falou moito nestes encontros, temos os obradoiros de acollemento lingüístico, que organizan os servizos de normalización e que xa están probados e realizándose con éxito en varios concellos. Véñeme agora a cabeza Santiago, Ames, Carballo, Rianxo, Vigo, etc. Estes obradoiros teñen como finalidades principais acoller a través do galego, favorecer a cohesión social, facilitar o proceso de adaptación e poñer en valor a multiculturalidade que nos enriquece a todas e a todos. Son obradoiros presenciais, de duración breve, que funcionan como espazo de benvida e de acollemento, nos que se tecen redes entre as persoas asistentes que as fan sentirse a gusto, nos que se pon en valor a multiculturalidade e a cultura de orixe, nos que se xuntan persoas con experiencias e problemáticas similares, veñan de Caracas, veñan de Lleida, de Burgos, de Marrocos, de Sao Paulo ou de Bos Aires, por exemplo. Son obradoiros nos que se pon en evidencia que as persoas acabadas de chegar saben moito máis galego do que pensan e que, en todo caso, están no mellor lugar do mundo para enriquecerse e enriquecernos aprendendo, usando e facendo o seu. Son obradoiros nos que se rompen esas barreiras psicolóxicas que impiden probar cousas novas, como, por exemplo, soltarse a falar na lingua de acollida. Son obradoiros nos que se coñece o concello, nos que desde a aula se viaxa por moitos lugares de Galicia e do mundo, nos que as persoas se achegan á nosa realidade histórica, social, administrativa, cultural e lingüística. Son obradoiros nos que coñecemos as persoas que asisten e elas coñecen o territorio que se está acollendo. Son obradoiros nos que gozan falando, lendo, escoitando música, visitando algún museo ou mesmo asistindo a algunha representación teatral ou a outra actividade cultural que poida haber nese momento no concello. Son obradoiros, e isto é moi importante, nos que ao rematar as sesións sempre hai con quen ir tomar un café, sempre hai con quen botar un conto, sempre hai con quen dar un paseo ou con quen facer a compra. Son obradoiros nos que a través do galego se comparten experiencias persoais e anacos de vida. Son obradoiros próximos que se fan na porta da casa e que se difunden tamén a través de canles moi próximas, como poden ser os servizos de atención ás persoas migrantes, servizos sociais, asociacións, etc. E difúndense tamén a través do boca a boca de persoas coñecidas que xa os fixeron e que os están recomendando sempre. Para acceder a estas actividades, estes obradoiros, non existe ningún requerimento legal. Abonda con nome e apelidos. Ademais, a todas as persoas que asisten con regularidade, achégase un documento acreditativo da súa participación. Un documento que para eles é moi importante, pois, de o precisaren, poden utilizar para demostrar arraigo a hora de obter o permiso de residencia. Este tipo de accións formativas funcionan, e funcionan ben. De feito, a principal queixa que temos en Ames é que non duren máis tempo ou que non se organicen con máis asiduidade. Pero os recursos que temos na administración local son moi limitados, como ben sabedes, e por iso este tipo de obradoiros deberían ser parte da formación para persoas adultas que organiza a Xunta de Galicia. Iso sí, coordinados e planificados conxuntamente cos concellos a través dos servizos de normalización lingüística e tamén dos servizos de atención ás persoas migrantes, entendendo sempre como un punto de partida. Partindo deles, a partir destes obradoiros, as persoas que o desexen deberían ter a oportunidade de seguir formándose e acreditando a súa competencia lingüística a través do sistema CELGA. Un sistema CELGA diferente, coordinado cos servizos de normalización lingüística, que ofreza formación continua, accesible, estable e de calidade, e que conte con persoal formado e estable tamén, que poida planificar e ofrecer formación de proximidade en todo o territorio galego para mellorar os usos e as actitudes lingüísticas da cidadanía.
Por último, só lembrar, gustaríame recalcar que os novos galegos e galegas chegan aquí para desenvolver un proxecto de vida nunha realidade diferente a que se irán adaptando e na que en moitos casos irán enraizando. O galego, sen dúbida, pode favorecer e moito ese enraizamento. Chegan como mochila cargada de experiencias, de sabedoría, de incertezas, de ilusións e de oxíxeno para a lingua. Aproveitemos a oportunidade, enriquezamos a lingua e o país con acentos de Canarias, de Pequín, de Caracas, de Bogotá, de Marrocos, de Londres, de León e de Bos Aires. Moitas grazas. Bo día, son Olga López López, representante da Secretaría Xeral de Política Lingüística. Estou moi agradecida ao Consello da Cultura por convidarme neste 22º Encontros para a Normalización Lingüística. O título da miña charla é Propostas de aproveitamento dos cursos CELGA para o acollemento e a cohesión social. O meu cometido na Consellería é adaptar exames CELGA para persoas con discapacidades, crear probas e levar os lectorados de lingua e literatura galega das distintas universidades. Comezamos, pois, coa miña charla de hoxe, propostas de aproveitamento dos cursos CELGA para o acollemento e a cohesión social. En primeiro lugar, brevemente explicarei a legislación ao respecto sobre a necesidade de formación en lingua galega. Citar, en primeiro lugar, que o Estatuto da Autonomía de Galicia no artigo 5 establece que os poderes públicos de Galicia garantirán o uso normal dos dous idiomas e potenciarán o emprego do galego en todos os ámbitos da vida pública, cultural e informativa. Despois, na Lei de 1983 de normalización, tamén se di que o galego é a lingua oficial de Galicia, no Plan Xeral de Normalización Lingüística aprobado polo Parlamento, fala das medidas dirixidas ás persoas adultas e ao resto de sociedade encaminhadas a renovar a política lingüística con respecto ao uso de galego, e xa me centro máis agora nas funcións e competencias da Secretaría. En materia de promoción do ensino da lingua galega, debemos planificar, coordinar e executar a política lingüística da Xunta de Galicia segundo o artigo 5 do Estatuto. As medidas para fomentar o aprendizaxe da lingua son tres. Unha, establecer o marco metodolóxico de referencia para os plans e programas para o ensino de galego para persoas adultas. Dúas, colaborar co Consello de Europa e outros organismos nacionais e internacionais en relación coa aprendizaxe, ensino e avaliación de linguas. E tres, convocar e administrar probas para expedir os certificados de coñecemento de galego, segundo a orde CELGA de 10 de febreiro de 2014. Facemos, en principio, unha convocatoria anual ou, últimamente, dúas. Os cursos que oferta a Secretaría Xeral de Política Lingüística son de diversa índole. En primeiro lugar, temos de modalidade presencial, que o imparte o noso persoal, que está cualificado desde hai moitos anos para poder facelo, e tamén nas escolas de idiomas, xa que temos convenio para poder facelo. No 2009, por poñer un exemplo, había 258 cursos. No 2019, 46. E no 2020 acabaron facéndose todos en liña por mor da COVID-19. O que quero dicir é que cada vez hai menos cursos presenciais e máis modalidade en liña, polo que se está apostando pola situación na que estamos. A modalidade en liña, pois fanse, xa se viña facendo o CELGA 1, pero dende 2017 comezouse a crear
o curso Celga 4 en liña, no ano seguinte o 3, no seguinte o 2, e na actualidade estamos elaborando o Celga 1. No 2018, por poñer un exemplo, había 17 con 570 alumnos, no 2019 20 cursos con 660 e xa no 2020 xa vemos que vai aumentando 34 con 1080 persoas, é dicir, reduplicáronse, hai máis necesidade, a xente non ten tempo de facer cursos presenciais, coa situación que vivimos tamén se fai mellor desde casa e hai moita xente que quere aprender o galego fora de Galicia, non? Entón, pois que non pode asistir presencialmente. Logo temos tamén cursos de linguaxe administrativa e xurídica en liña, que se ofertan desde 2015 nesta modalidade, en convenio coa EGAP, coa Administración Galega, Pública, algún concello, diputacións e outros organismos. Serven como mérito en concursos da Administración Local, Autonómica e de Xustiza. No 2020 houve 33 de 25 alumnos cada un. Os poucos presenciais que había pasaron a ser en liña pola COVID-19. Logo tamén colaboramos coa Real Academia Belga de Diputación para os cursos de verán de Lingua e Cultura Galegas, Galegos Sen Fronteiras, para xente de fora de Galicia. Temos convenios con universidades de fora de Galicia, de lectorados de Lingua, Literatura e Cultura Galega, 33 en distintas universidades espalladas polo mundo. E no 2020 fixemos un curso de galego na Universidade Federal da Bahía e máis outro na Casa de Galicia en Madrid. Esperamos ir aumentando este tipo de modalidades. Noutros centros de estudos galegos tamén fan cursos en convenios co Cervantes, o Instituto Cervantes. Logo temos tamén programas de promoción da lingua galega no Bierzo en Sanabria, en institutos públicos de primaria, secundaria e bacharelato, e tamén no Cañada Blanche de Londres e de Bos Aires para alumnado de ESO e de bacharelato. O sistema Celga contempla apoio para persoas candidatas con necesidades especiais. Nas convocatorias que facemos anuais, os candidatos teñen un apartado no punto 13 específico para este punto, candidatos con necesidades especiais. Deben solicitar no impreso da inscripción o tipo e grau de discapacidade que teñen, poden solicitar excepción de algunha das destrezas, porque o exame Celga está comprendido por a comprensión e expresión escrita por un lado e por outro lado expresión oral ou escrita. Seguimos a protección de datos e os apoios que poden solicitar son varios. Adaptación de espacios, de tempos, de medio, de formato e incluso de contido en lectura fácil, non? Por exemplo, que explicarei máis adiante en que consiste. As tipoloxías de discapacidades vos las deixo na presentación, que podedes ter acceso, as tedes aí, físicas, sensoriais, psíquicas, outro tipo de circunstancias que tivemos. Xa centrándonos máis na axuda para a cohesión social, obxecto desta charla, voume centrar máis na adaptación á lectura fácil, que é unha aposta forte que fixemos na Secretaría e que consideramos que está a dar uns froitos moi interesantes. Por que e para que? Pois porque detectamos a necesidade de axudar a persoas con discapacidade intelectual para acceder a postos na administración ou posicións que teñen que demostrar un nivel de coñecemento da lingua galega. Ese coñecemento establece un nivel a función pública e que coa titulación Celga non terían que ir cada ano presentarse a esas probas específicas ou quedar discriminados por non ter a titulación para apuntarse en listas de traballo. Polo tanto, aposta por probas adaptadas á lectura fácil Celga dende 2017 e ao igual que se fixo dende a Consellería de Traballo para as competencias claves ou
desde a primeira oposición de 2016 para discapacitados intelectuais de 6 prazas de ordenanza e outras que houve máis no Sergas, etc. Por que? Porque é un dereito de igualdade de oportunidades e de condicións de acceso á educación e coñecemento, porque a complexidade dun texto que non está adaptado a lectura fácil supón unha discriminación engadida para persoas con discapacidade intelectual, porque acceso á cultura, á literatura e á información é unha necesidade social e un dereito democrático recoñecido por diversos textos legais nacionais e internacionais, e porque a lectura é o que permite que unha persoa comparte ideas, pensamentos e experiencias cos demais, a vez que a capacita para ampliar a súa visión do mundo e crecer como ser humano. A lectura fácil é un factor de inclusión educativo e social. Para quen? Pois para persoas que teñen dificultades lectoras permanentes, como discapacidade intelectual, trastornos de aprendizaxe, dislexia, etc. Tamén para persoas con dificultades de aprendizaxe transitorias, inmigrantes, persoas que se incorporan tardíamente á lectura, con escolarización deficiente, etc. E que é? En que consiste? Pois consiste en crear materiais que ao facilitar a comprensión lectora contribúen á autonomía persoal e inclusión educativa e social destas persoas que teñen dificultades lectoras, facilitando a accesibilidade á información, a comprensión de mensaxes escritas, eliminando barreiras para comprender e aprender e participar. Seguen as pautas internacionales da International Federation of Library Association e adóptanse criterios de lexibilidade, tipografía, comprensibilidade. Logo hai tamén clubes de lectura fácil. Recoñezo que a maioría son en castelán, pero esperemos que esta tendencia vaya cambiando. Como unha nota, apunto que a primeira novela publicada en galego en lectura fácil foi en abril de 2018, 20.000 leguas de viaxe submarino, de Verne, na editorial Galaxia. A continuación, brevemente, explicarei o que supón a lectura fácil na Secretaría e cales son os nosos retos futuros. A adaptación de probas Celga a lectura fácil faise dende o ano 2017, principalmente no nivel Celga 2 e minoritariamente algún caso que tivemos moi específico de Celga 3. Créanse materiais de lectura adaptados á lectura fácil para persoas que teñen dificultades de aprendizaxe, persoas estranxeiras ou chegadas de outras comunidades autónomas. Como? Neste momento estamos a modificar o curso Celga 1 en liña e temos novidades como a adaptación á lectura fácil da unidade Celga, unidade 1 e 2 deste curso. A intención é deixar en aberto na nosa página web www.lingua.gal a totalidade do curso Celga 1, así como modelos de probas con solucionario accesible para calquera persoa que o precise e que se achega ao galego por primeira vez ou teña dificultades de aprendizaxe en xeral. Pensamos que pode ser unha ferramenta moi útil. E agora paso xa aos retos da Secretaría neste eido. Pois temos que establecer, ou temos previsto establecer convenios con entidades para elaborar materiais en lectura fácil e para impartir cursos nesta modalidade. Xa comezamos no Celga 1, como comentei anteriormente, e temos previsto facelo tamén co Celga 2. Temos previsto tamén a adaptación e ou traducción de libros en galego nesta modalidade de lectura fácil. Establecer programas de mellora na competencia oral e crear materiais didáctico-educativos en lectura fácil. Xa estou rematando. É interesante dicir que as probas que adaptamos
para persoas con dificultades de aprendizaxe non só son en lectura fácil, temos un amplo abano. Seguimos, que seguimos? Pois seguimos os protocolos da Xunta de Galicia para alumnado con síndrome de Down e discapacidade intelectual, o protocolo TA de trastorno de espectro autista, o protocolo de TDAH para alumnado de trastornos de aprendizaxe en xeral, de discapacidade visual, discapacidade auditiva, dislexia e alumnado con altas discapacidades intelectuais. Logo, na propia Secretaría de Política Lingüística establecemos pautas de dislexia, de TDAH, e logo temos outros colectivos que nos axudaron coa guía de lectura fácil, como por exemplo Down Galicia, a Federación Down Galicia, e tamén nos facilitaron, e estamos moi agradecidos, unhas pautas para impartir no profesorado que examine e que corrixa as probas CELGA adaptadas a lectura fácil, e así como poder elaborar os exames. Xa estou rematando. Temos uns testemunhos que nos chegaron moi de perto ao corazón, que son de dúas rapazas invidentes, Marina Vargas e Felisa Naxama, de Sabadell, a primeira e a segunda de Guinea-Bissau, que se presentaron ao CELGA 4 no 2018 a pesar das dificultades que tiveron e conseguiron. Deixo unha ligazón para que, se tedes un pouquiño de tempo, escoitedes a entrevista na radio do proxecto NEO de Radio Burela, que dirixe fantásticamente Fernando Penabade. Simplemente digo algunha intervención de Marina, que se identifica con María Victoria Moreno e di: a miña relación con Galicia e a miña opción pola súa lingua é simplemente unha historia de amor. Logo explica que non foi doado para ela ler todo o que atopaba pola súa discapacidade visual, que lle impide ler calquera documento que non estea digitalizado, explica como o fixo, e logo di que se inscribiu no curso CELGA de Teleformación da Xunta, o CELGA 4, que foi unha experiencia moi boa e que, ademais de que os contidos eran accesibles, os temas que o compoñen son completos, segundo ela, e que recomenda moito facer. Énchenos de orgullo saber que persoas con tantas dificultades tiveron un aproveitamento positivo disto. Nada máis, espero que despois desta intervención deixo-vos aí a bibliografía que podedes consultar, o meu enderezo para escribir no que queirades, e espero que participemos activamente e fagades moitas preguntas para poder debatir este tema na mesa redonda. Moitas grazas.